A Concelleira de Turismo presentou esta mañá dúas novas propostas pensadas para persoas que queiran facer deporte e tamén para xente nova. En relación á xente nova, trátase do traballo de fin de carreira dunha alumna de Publicidade e Relacións Públicas. Trátase dunha guía que amosa onde comer, onde tomar unha copa, o mellor espazo para tomar un café ou tendas máis orixinais da cidade. E, como digo, é un material potente, dunha calidad extraordinaria, e tamén yo ensinei a algunha das empresas creativas que temos na cidade e todos dicían que era unha proposta super interesante, é fresca e nos coloca ou nos ilustra perfectamente moitas veces o que queremos dicir aos concelleiros cando falamos de cidade viva, cidade alternativa ou cidade diferente. Unha idea que naceu desta alumna de Vigo, que ten claro que as actuais guías con monumentos e museos son necesarias, pero que como moza de fora sempre botou en falta algo como que ela nos presenta, unha guía de sitios chulos para xente máis nova que visita Pontevedra. Eu sei que en Pontevedra un visitante xoven, un turista xoven podelo pasar fenomenal. Eu quería contarlle a esos turistas xóvenes todo o que poden facer Pontevedra, todo o que Pontevedra pode ofrecerlle. Entón, desta idea nace o proxecto. E nada, tamén quixen poñer en práctica a ilustración, o deseño gráfico, que tamén é un tema que gostame moitísimo. En segundo termo, tamén se presentou unha guía de running, un mapa con 5 rutas que llamos a todos os que nos visitan os diferentes sitios onde poderán realizar deporte de xeito tranquilo e cómodo na cidade. Había unha necesidade de que tanto traballadores como turistas, sea xente xoven ou outro tipo de edades, pois sempre ten as zapatillas, trae a bicicleta, entonces ten unha necesidade de Pontevedra unha cidade moi deportiva, moi saludable, con grandes sitios para poder facer deporte. Entonces, facilitarlle eses turistas, eses traballadores que veñen de fora, pois donde poden ir a realizar tipo de actividade física. Entonces, os turistas máis novos e os máis deportistas estarán informados debidamente de toda a oferta que posúe a cidade de Pontevedra.